Hola, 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 neniñas e neniños de Cangas, neniñas e neniños do Ío, de Darbo, de tantos lugares que eu ben coñezo, que sabedes, ben coñecedesme a min tamén, vos, moito teño estado nas vosas escolas, e nas Galiñas Azuis, e nas escolas infantís. Ai, que ben o pasaba, pero este ano temos que andar dun xeito diferente. Este ano imos a palpar pola rede, digo, pola digitalmente. Estou aquí na praia de Rodeira, onde María Soliña. Estou aquí no mar. Estou aquí como ao señor apalpador, que ben sabedes que son a persoaxe máxica do Nadal galego. Baixaba castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Non esquezades que na Galiza houve moita fame, a xente tiña que emigrar collendo barquiños aí en Vigo para marchar para facer as Américas. Noutros lugares chamábanlle pandigueiro, na montaña de Ourense, ou a palpabarrigas, na Serra dos Ancares. Mas hoxe estou aquí para pedirvos un favor. Quero que agasalledes verbas, pero verbas da nosa lingua e máis verbas vivas. E como é unha verba viva? Pois cachoeira, fervenza, teixo, aciñeira, buxo, ou jamela que están por aquí, ou brétema, que así lle quería chamar a miña filla. Ou nomes, pero temos que defender esos nomes. Como? Cuidando do mar, cuidando das árbores, cuidando dos bosques, cuidando dos ríos e das regatas. E tamén, o que vos quero agasallar é saúde a través da comida xa. Moita froita, moita verdura, así que lembrade, poñed a man na barriguinha ou no bandullo, moved así a man cada unha súa, e decide comigo. A palpa barriga son, a palpo a barriga, camiña a man, e traio castañas asadas a nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, maza, laranxa, moitas verduras, moitas cenoura, leituga, naviza, moito peixiño da praza de Cangas, que ali vou mercar moito, onde acharo. E tamén moita leite das gandeiras do país galego. E tamén que alimenta? Un conto, vou vos contar un conto da miña montaña, Eu sabedes que vivo entre as árbores, nun bosque inmenso, pois vos lo vou contar. En principio éramos nós, as árbores, as bidueiras, os buxos, as ciñeiras, teixos, cancereixos, capudres, e despois chegaron os humanos. Aí chegaron os humanos e no principio convivimos, aí nos tempos de María Soliña. As árbores éramos hombre e os humanos poesía, como Rosalía. Humanos e árbores abrazámonos. Eu sempre abrazo as árbores, Alá non temos uvas, para despedir o ano abrazamos unha árbore e para empezar o ano seguinte abrazamos outra. Pero algúns humanos esqueceron, queimáronos e talaronos, e as árbores choramos. Ata que un día, unha neniña do Ío quedou adormidinha debaixo dunha árbore, que tamén hai aquí bos bosques. E sabes que aconteceu? Que as árbores de Cangas entraron dentro do corazón desa nena. E esa nena, cando despertou, alá polas terras de Aldán, plantouse. E cando todas as neniñas e neniños pasearon ollando aquela nena plantada, decidiron plantarse. Cando os maiores, as nais, os pais, as avoas, os tíos, viron os nenos de Cangas plantados, decidiron todos plantarse. Así que este ano temos que plantar en contra das guerras, plantarse en contra da contaminación, das mareas negras, en contra dos incendios, do lixo, en contra da violencia, de todas as violencias, da violencia de xénero. E a ese tempo chamámoslle esperanza. E neniñas e neniños, imos regar a esperanza, porque teño un derradeiro agasallo. Aquí Cangas vades cheos de agasallos. A música! Oxe, vou vos tocar o corazón. Mirad, un peitoque de madeira de teixo. Vou tocar aquí do meu corazón madeira do Taxus Bacata, que hai aquí un neniño que chama teixo que naceu por aquí preto. É un neniño de Cangas, aí vai, Neniñas e neniños, dende o mar de Cangas, dende o Atlántico, dende a ría, nestas paisaxes que fotografou
o gran Ramón Ocaña. Feliz Nadal e próspero, feliz, cheo de saúde, de bosques. Ani novo, vome camiña cestiña, vome camiña pandereta, a ver si collo un pouco de... A ver si marco un pouco de peixe, va? Ata logo, amiguinhos!